Ai, Lalelo! Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manu. Pero vostede non é Manuela. Afortunadamente, señorita, non son Manuela ni nada que se lle parezca. Eu son Sigmund Freud, o psicoanalista. Ben, vaya, pois entón non creo que vostede saiba moitos cantares galegos. Verdade? Non, nin falta que me fai, gracias a Deus. Pois xa me dirá que pinta aquí, non hai Lalelo. Pois simplemente estou aquí para demostrarlle a todos os galegos os traumas e complexos que teñen. Pois mire, vai vostede por mal camiño, porque os galegos somos xente que non temos nin complexos, nin traumas, nin ningunha enfermidade así mental rara. Iso é o que vostede cree, señorita, pero non. Miro que leva na man un aparello con forma de falo que está chegando continuamente á boca. Ahora é tarde. Sí, amigos, hoxe, no Air Galicia, eu, o doutor Sigmund Freud, vou-vos a demostrar todos os complexos que tedes. Ese autocarraxe é un Edipo tan grande como un armario. Séntense no diván que comeza a terapia. Os misterios da mente, é dicir, Edipos, tolemias e autocarraxes. Ai, trosquiño. Que dura é a vida da ruta, chico. O único aliciente é que cada 20 kilómetros atopas un local no alterne no que satisfacer a curiosidade sobre os diferentes aspectos das culturas eslava e caribeña. O resto... sí. E o malo é o carto, a plata. É que a mí o camión non me dá pa vicios, home. En parte creo que me estou convertendo nun sexy adicto. Mira aquel figurín dali, voulle parar. Suba, amigo, suba. Hola, graciñas, boas, que tal? Ben, home, ben. Non é nada. Fáxeme unha cara coñecida, vostede. Home, non sabe quen son? Eu son Sigmund Freud. Home! Sí, señor, Freud, que honor coñecelo, de verdade. E logo que, é vostede seguidor das miñas teorías? Que va, home, que va, eu as súas teorías non as coñezo para nada. Agora, as ofertas de embutido do seu supermercado son bárbaras. Claro, pero é que me confunde, eu non son ese Freud. Bueno, igual, eu que sei, igual é Eroski ou Gadis, como compra fai a muller. Non, reférma que non son ese dos supermercados, eu sonlle o Freud das teorías mentales. Bueno, claro que sí. Pois mire, venme nin pintado, nin pintado. E logo temos ter un problema de aquí? Que va, o meu problema é daqui. Bueno, tanto ten aquí como aquí, ven casi a ser o mesmo, Sí, será iso do que fala a miña muller cando di que penso coa pirola. Que chispa ten vostede, teño que apuntar eso, que me fixo moita gracia. Sí, hai veces que hai chispa, sabe? Pero mire, o meu problema é o seguinte. Sí. O caso é que eu paso medio día no alterne e o outro medio pensando en ir a él. Que lle parece? Home, normal. Sabe que pasa? Mire, a súa vida sexual está condicionada e toda a súa idea vai todo relacionado con eso. Que pasa? Que ven todo dunha atracción que sentía vostede dende pequeniño pola súa nai. Mire, non o boto do camión polo respeto que lle teño ás súas ofertas e pola admiración que lle teño aos seus supermercados. Pero ese comentario está fora de sitio. Ademais, eu cando era pequeno, miña nai non me gustaba, a que me gustaba era Nadiuska. Home, Nadiuska, mima, que gran muller, que jaca, A que sí, unha deusa do Olimpo do destape. Sí, señor. E casou vostede con unha muller parecida a Nadiuska? Corra, casei cunha lercha tipo miña nai. Claro, é que foi que empreñei unha noite de loucura e de paixón teu pau miña variada na discoteca Flashing Dancing.
Coa música de Bonnie Ann a tope, 10 libres en riba, calquera chavala se parece na diusca. Pásame igual, cada vez que meto aí o chupito e cargalo, todas me parecen Sharon Stone. Ai, si, aí tocou unha freba sensible. Sharon Stone, esa tamén é unha tipa bandera, Oi, como tuvo desto vende naquela película de Instinto Básico. Bocata de cardinal. Ai, pilla, va, pero xa vexo que a vostede llevan tolas e perigosas, Home, por algo me dedico eu aos trastornos mentais. Si, no, vostede o que se dedica é ás trastornadas mentais. Bueno, hai días, hai días. Si, home, si, vivi, deja vivir. Claro que si. Ai, de verdade que ben me veo a súa compañía. Veume tan ben que en vez de ir ao Gladys, hoxe vou ir directo para a casa. Sí, señor, así me gusta, facer o amor á súa muller. Ai, xa que te daí, home, que me acabo de dar náusea. Que va, home, vou ver Instinto Básico no vidrio. Ai, teño as ganas de ver a Sharon Stone outra vez cando vais en bragas no interrogatorio e di aquelo de... Aquí non se pode fumar. E que vai a facer vostede, a xente? Determe por fumar ou levarme a rastro na guindaste. Carallo, mal pasou o tempo por Sharon Stone. Tirás pola película porque Sharon Stone está como estaba. Eu ben sei o que digo, muller. Antes, cando vi esta cena, peñame como un toro. E agora... vou buscar unhas patacas. Vai, sí, vai buscar unhas patacas, sí. Palmira, correcto, máis con reminiscencias bíblicas. Montoro, poñíate eu. Se me topo con este cachondo de Paco Lodeiro pola rúa. E Palmira tamén é o nome dunha muller fermosa e saborosa como os pellegos que la vende na súa froitería. Palmira, churriña, pequerrecha. A ver cando deixas o teu home. E ves cando a min, Palmireña, como te quiero. Palmireña, como te adoro. Ai, Palmira, se vas ao Freud comprar, diralle que vas da miña parte, que agora somos íntimos, o xefe máis eu. Non sabe lo que acaba de pasar. Que xa non estou se liou co Cori. Ese era visto, muller. Non, Paco. Paco Lodeiro acábame de falar desta televisión. Sí, é que che dixo que compres outras patacas que isto son unha merda. Ah, pues tens que creerme, xuro que é verdade, Eu xa te creo, mira, xa te creo, tranquiliña, Paquiño, descansa. tens que me querer. Eu xa te creo, descansa, tranquila. Vai, veíando. Acábame de facer unha proposición indecente. Outra borralla de película. Vai, mira, vai, vai. Voulle contar a víbora que ela si me vai creer e vai morrer coa envexa. Anda, vai. Vai, non volvas. Como ten a cabeza esta muller. Está trastornada e perdida. Non terá chavalas nas que fixarse Paco Lodeiro antes que na pandorca da miña muller. Mira da policía. Camión, moi ben, unha palabra de 6 letras, unha palabra correcta. Camión. Tantas palabras bonitas tenes na Como me cabeza, inspira esta bandida. palabra? Quen te pillara. Un bico a todos os camioneiros, especialmente a eses que cobren a ruta de Mazaricos. Paco, chámame. Estou agardando por ti. Ala, carallo. Que me contagiou a tolemia, Palmira. Un día sin ir ao Gladys e xa teño alucinacións cas chavalas da televisión. O mollo, ainda terrible. Menos mal, un documental da dúas. A ver se con este aburrimento se me van as fantasías sexuais na cabeza. Porque da abaixo xa que digo que non. A posesión demoníaca. Na Idade Media, as xentes que padecían trastornos mentais non sempre eran tratados como enfermos. Eran tempos de ignorancia e escuridade. A esta bruxa se lle queda pouco. Veña, arreando todos para a súa casa. Non sei se fixemos ben colgándoa. Pero que dixame, fixame o que tiñamos que facer, era unha bruxa. Pero como podedes estar tan seguros? Vamos a ver, Froilán. Sabía contar ata máis de 120. Era moi amiga de lavar os dentes. E non me vía viño. E sabía ler máis de 2 letras xuntas. Que máis probas queres para saber que era unha bruxa? Non, si eu non dubido que non fosse unha bruxa. Eu o que digo é que non sei se fixemos ben colgándoa. As bruzas hai que queimalas. Aí ten razón. Sí, porque agora que o dis, o lume lles purifica a alma, claro. Bueno, aí hai teorías, e nós non somos doutores. Non, tamén te razón. Vai, por certo, é loco. Anda fuxido, porque cada vez que falan de pendurar a alguén, pensa que vai por el. Quedou traumatizado. Criatura.
Veña, pa dentro. Veña, imos, ala. Por sorte, nos nosos tempos xa ninguén considera que os enfermos mentais sexan endemoniados, posuídos polo maligno. Bueno, case ninguén. Contame os teus pecados, fillo. Doble cara! Virxe Santísima, esta muller está posuída polo maligno. Mira o que fai a porca da mediña. Mira para aí como está poñendo toda a iglesia perdida. ¡Ay, qué porquería! ¡Pero faz algo, padre Casares! Va de retro, Satanás! Va de retro, mira o caso que che faia. Dijo eu, estamos dando cartos para o cemillo da iglesia e mira que lle aprende nun seminario. A ver, que quere que fagan? Eu non estou preparado para facer exorcismos. Tómame, curita cañón! Ai, que atrevido. Juventud está corrompida, asquerosa. Apartade, voulle botar a auga bendita. ¡Ajo bendita! ¡É que lle fai ajo bendita! O que lle fai falta é meterlle unha pouca lejía con sosa na boca para que teña as palabras limpias de Nuestro Señor. E non é ela, é o maligno que fala pola súa boca. Pero que maligno ni que carallo, home. Apartade de aí, que o maligno podería ir contra vosa. En contra dela! A ti non che dá medo, Aguántame aí. Dille, tío Malino, que lle faz. Ala, A tiza cesou a posesión. a posesión. Ai, moita mota, moitos bailes de salón. Pero oiches, tan ignorantes e tan retrógrados como nos tempos de Sor Citroën. Que pasou? Que pasou? O que pasou vouche dicir a ti. Andades todo o día fumando porro e despois non sabedes o que larajades por esa boca de Nuestra Virgen María. Ua, viva, chorba. Pois van ser os porros. Que, Betty? Prendes o porro ou que? Non, Costolla, paso dentro. Por que? Por que non, Costolla? Porque non penso volver a fumar un peto en toda a miña vida. Pero que dis? Que non, Costolla, que acabo de ter un flash mental e os petas non son a solución, nin as drogas, Costolla. Pero solución de que? De nada, Costolla, pero é un camiño que non debemos seguir. Contra elas non leva a ninguna parte. Bueno, pois trepa aquí, que eu non vou a ningún lado. Que non, Costolla, deixa a reta, neno. Engánchate a vida, Costolla, entende? Pero por que? Pero deixame a mí. Que non, Costolla, non é a solución. Entendes? Mira, pai, a pelexa do século, Marco contra Heidi. Hola, Bellán, que tal? Que hai, Puril? Que agochades aí? Nada. El del panel, chorro. ¿Cómo que? Nada. Que agochades aí? Isto é o que eu penso que é? Non, vou repetir a pregunta. Isto é o que eu penso que é? Sí, Avellán, pero foi ela, eu non teño nada que ver cas drogas. Pero Costolla, que deixes un falso de merda, non? Foi el que se lle estaba dicindo eu que as drogas non son a solución. Vamos a ver. Que falso, Costolla, non? Vosos pais saben que andades nesto? Non pensan nada deso, non saben nada. Non, están desinformados. Escoitadme ben. Vos ainda sodes novos e non tedes licencia para diferenciar o que está ben do que está mal. Cando se sades maiores, xa diredes vos o que está ben e o que está mal e vos saberedes o que facedes coas vosas vidas. Pero de momento, non, vale? Esquecedemos disto. O que tedes que ir a facer é por aí a comer judías e a tirarlle perras aos gatos e a facer unha vida sana. Está claro? Sí. Cristalino, Avellán. Discando daqui. Pois moitas gracias polo consello, Sí, Avellán? descarado. Vai empezar unha nova vida para nós. Vale, Veña, ata logo, Que non vos volva a sorprender con isto, Pero xente isto todo. Pero a quen se lle ocorre andar a fumar picadura cos seus pais? Non me extraña así porque están raquitos. Non poden nin medrar. Caralho. Cantos anos había que non miraba un destes. Caldo de galiña. Isto era o que se fumaba lá no tempo da posguerra. Tamén había o que lle chamaban o mataquintos. Tiene que ter un peito de carallo para tirar daquelo. A ver, sabrá.
Acaba de pasarme toda a vida por diante dos ollos. Pero isto que coño é? Isto non é picadura. Isto é o que alá cando estaba eu en Sidivni chamabanlle grifa. Me caso en Soria. Acabo de entrar na droga. Agora son un drogadicto. Cago en tal, vou atracar unha farmacia. Ai, misericordia, señor. Entendo un monstro. Alguna novidade? Sí, doutora, mire, acaba de chegar un vello enganchado psicotrópicos e que o atoparon robando nunha farmacia. Que lle suministre 150 centilitros de ponche caballero, un exemplar do Marca e unha baralla española. Unha semana de rehabilitación a base de tute e cadena cope. Algo máis? Sí, cadena cope. Ben, sí, mire, chamou o doutor Freud. Sei que quere falar con vostede para intercambiar impresións sobre a saúde mental dos galegos. Dille a ese chamarileiro que se ocupe dos seus supermercados, que eu non creo en soños de pirolas gigantes nin de dipos. Eu son médico internista e só creo na ciencia e no positivismo. De acordo. Algo máis? Sí, mire, un caso de epilepsia que non responde ao tratamento. Se non responde ao tratamento, non é epilepsia. Pero entón que pode ser? Posesión demoníaca. Chama á parroquia, que veño cura a facer un exorcismo. Pero non dixo vostede que só cría na ciencia? Só creo na ciencia, mais na fe de Cristo. Para eso son católica, apostólica e romana. E se o Papa di que o demo existe e que a posesión diabólica é real, eu teño que crelo. Pero por que ten que crelo, doutora? Maldita sexa porque o Papa é infalible, idiota! Disculpa un segundo. ¿Sí? Sí. Dome conta quen é. Sí, un segundiño, doutora, Alfredo. Sí, xa me digo. Hola, Alfredo, que tal? Hola, que tal, doutora? Que tal co novo medicamento? Moi ben. Desde que tomo as pastillas vai todo moito mellor, sí. No, agora xa está todo equilibrado, todo dereito. Eu non diría tanto, Non, agora o problema son os demais. Hoxe pola mañá, no turno de apertura do debate do Estado de Autonomía, na intervención como presidenta súa, tive a oportunidade... Hola. Bueno, eu son o doutor Sigmund Freud. Estou aquí para evaluar a saúde mental dos líderes políticos. Vamos a ver, como anda a súa saúde mental, señor presidente Touriño? En fin, está no meu maxín, un país que non existe. E onde sitúa vostede ese país que é inexistente? Moi lonxe daqui, moi lonxe deste fogar de Breogán. Interesante, sí, señor. É como ese país? Extraordinario, fantasioso. Pódeme valer, pero describo con un pouquiño máis de precisión. Todo está roto, todo está paralizado, nada avanza, isto é unha catástrofe, isto está a punto de estoupar. Mi madriña, vaya complexo de Edipo que ten vostede. Que lle parecen estas respuestas, señor Feijóo? Eso, señoría, quere decir o que quere decir. Vamos a ver, explíquese un pouquiño mellor. Génova é unha cidade italiana. Ferraz é unha rúa de Madrid. Como? Eu se está dicindo ahora mesmo, eu entendo moi ben. Eso é justamente o que quere decir. Vamos a ver, ten algo máis que decir vostede, señor Quintana? Ou parece normal estas contestacións que nos están dando? E me pregunta a min? Alguna explicación terá que ter este comportamento desequilibrado, digo eu. Como somos así de particulares, como temos esta manera de ser que Dios nos dio, non somos capaces de entendernos con ninguén. Tranquilo, fieras, tranquilo. Vamos a ver. Usted o que non pode facer é negarnos a evidencia. Por que non recoñecen dunha vez que os galegos sodes un país de trastornados? Porque somos diferentes e estamos orgullosos de serlo. Vale. Joder, Cari. Para mí que los berberechos esos que nos hemos comido debían estar un poco pasados, ¿no te parece? Bueno, cállate, que ¿qué sabrás tú de mariscos bivalvos? ¿Sabes tú lo mismo de mariscos bivalvos que un beduino en el desierto? Ya te digo. Joder.
Oye, es que además de los retortijones en la barriga, es que se me está nublando la vista. ¿Sabes cómo te digo? Como cuando tienes alucinaciones. ¿Qué vas a ver tú? ¿Qué vas a ver tú de alucinaciones si tú, en lo de las drogas, lo más lejos que has llegado ha sido a los lacasitos? Así que mejor cállate, que estás más guapa. Non. ¿Cómo? ¿Ha dicho algo, Cari? Dixen que non. Joder, Cari, pero tú hablas el gallego. Pois claro que falo galego, imbécil. Pero yo no te había escuchado nunca hablando gallego. Porque nunca me escoitaches falar. Porque nos 10 anos que levamos xuntos, ningún só día me deixaches falar. Nin sequera o día que me perdiches para sair de mozos, que xa fuches ti e dixeches: pois claro, pois como non va a querer, joder, se tú non vales nada. Pois que saibas que a decir que non. No día da boda, cando o cura me preguntou se quería ser a túa esposa, que xa fuches ti e dixeches: pois claro, pois como va a decir que non, joder, pois como non va a querer. Pois que saibas que decir que non. E o día que parín o noso fillo, ese día que non me deixaches nin abrir a boca para berrar, que se puches ti a dicir: tú mejor calladita, porque tan má guapa non vai a ser que despiste al doctor. Pois que sepas que a partir de agora non me vou calar, e vou falar todo que non falei durante 10 anos, e ti vas a estar calado, escoitando. Enteraste, imbécil, Joder, Cari, era una pesadilla. Oh, joder, qué mal lo he pasado, qué mal lo he pasado. Vamos, la cosa más horrorosa que me podía a mí pasar en la vida. Joder, los berberechos, coño. Es que me ha afectado al cerebro, ¿eh? Oye, y fíjate tú cómo es la mente humana, que en las pesadillas afloran los temores más profundos que tenemos las personas. Joder, fíjate tú, los berberechos. A mí me dan pesadillas y seguro que a ti te hacen moverlas sin hueso sin parar. Bueno, pues cállate, no digas nada. No vaya a ser que la liemos y la pesadilla se convierta en realidad. Anda, bonita, vamos a tomarnos un sal de fruta. Dentro dun mes vai facer 10 anos que levamos xuntos. Pois ese día teño xurada, porque vais a ver o que escoitarme. Vais a enterar. Xa verá o que é falar e non parar. Cari, joder, muévete. Boas noites. Aseguro-vos que isto é pura fantasía e que o diagnóstico que o Dr. Freud acaba de facer sobre a nosa saúde mental é pura ficción. O mesmo que a escena completamente inventada e nada verosímil que ven a continuación. Vexa. Que diña, Trotsky, que diña. Menos mal que ya está acabando. Que se Freud que o Edipo. Que se Yolanda Castaño atacándome pola televisión. Que se Sharon Stone botando peidos no interrogatorio. Ainda por riba este cheiro a fume excesivo ata nunha churrasquería de nivel como esta. Amigo, aconsellolle que se anda no porro que o apague, porque ainda que aquí fa un churrasco de bandera, son moi pouco liberais a hora de falar do tema dos porros. E que vai a facer vostede? Vai a determe por fumar? Esa voz? É vostede, señorita Stone? Efectivamente, amigo. Eu son a auténtica Sharon Stone. Ai, non, pero é que vai metida no váter dos homes fumando, criatura? Porque son tola, perigosa e ando un poquinho floxa de vento. Iso eu sei que xa vi na película. Pero mire, como sei que é vostede e non é o clásico bromista de urinario? Pois teno moi fácil, amigo. Olle ou asome a súa faciana por debaixo da porta do váter e verame. Pois ten a súa lógica. Señorita Stone, teño que dicirlle unha cousa. Levo toda a miña vida soñando con este momento. Eu e vostede sós no váter. Desde logo, mire, teño que confesar unha cousa. Vostede sempre foi o meu mito erótico favorito. Pero realmente, Ireiroa, o teu mito erótico era Nadiuska. Para que ven esa voz masculina? Ademais, o de Nadiuska, nada máis que o sabemos eu e o doutor Freud. Pillaches. Ben, alegría.
Que falta de ética, home. Pero, por favor, hai que ter ben pouca vergonza para andar polos váteres aí adiante facéndose pasar por Sharon Stone, home. Sabes que pasa? O amigo está de moito xar de pequerrechiño, Entonces nada, gusta de poñerme así con roupa dela. Pero non diga nada aos meus amigos científicos. Senón, van se rir de min. Sí, home, agora entrou a vergonza, non? Agora sí, claro. Tranquilo, que isto non o cree ninguén, ainda que o conte. O que sí lle digo é outra cousa, Non penso volver ao seu supermercado. Freud, nunca máis. Nunca máis. A partir de agora, Eroski. Me a escala por aí adiante, veña atrás que vamos, que isto non pode ver destas cousas que te marea. Bueno. Amigos, ata aquí chegou o programa de hoxe do Air Galicia, dedicado aos trastornos mentais e a todas aquelas ilusións da mente. Pero non para aquí, non. Agora ides ver aqueles recordos que queremos esquecernos deles e por máis que o facemos, volven a aparecer. As tomas falsas. Cando vais en bragas no interrogatorio e di aquelo de... ¡Eche que llega! Y dice... ¡Jor! ¡Caraño! ¡Es Sharon Stone! ¡Ay, mamá! Levo toda a miña vida esperando. Cayó el papelito. Y yo lo cogí por si acaso nadie se diera cuenta. Como que posesión demoníaca, pero... ¿Qué mala es?